A profesión circense é unha profesión que sempre está como traballando entre a precariedade, a profesionalidade. Somos un colectivo, igual que as artes escénicas, que moitas artes escénicas, que estamos sempre traballando nese equilibrio tan frágil, non? Somos unha asociación que xa temos unha trayectoria como que máis ou menos de uns 20 e pico anos. Levamos como 15 anos nesta nave. Aquí cando chegamos non había prácticamente casi ningún dos chalés, ningún dos veciños que hai por aquí. Debido á expansión inmobiliaria da cidade, pois houbo unha oferta de compra. Teñamos un contrato de aluguer e nese contrato había unha cláusula de dereito a compra. Chegounos un burofax un día do propietario e nese burofax poñía que xa había un comprador, así que tivemos que apurarnos. Foi unha operación como bastante rápida. Polo que se non fora porque atopamos a COP57 tería sido imposible. Os meus aforros están en COP57 porque creo que COP57 é un modelo de financiamento ético e responsable e gústame saber que os meus aforros van a causas xustas e non participo de iniciativas de banca tradicional onde nunca se sabe de onde van os cartos ou na maioría dos casos invístense en cousas que non comparto. Todo momento se nos plantexaron as cousas ben claras. COP57 foi unha axuda incrible para continuar no arame e non caernos. Sei que parte destes aforros que teño en COP57, no meu caso, participan neste proxecto e estou moi satisfeita, moi contenta. De feito, seguín algunhas iniciativas, algún festival no que puden vir a coñecer a toda esta xente maravillosa que hai detrás desta iniciativa. Hasta nós agora estamos tamén neste momento en que obviamente tamén queremos facernos socios colaboradores de COP57 tamén para, bueno, pois para poñer o noso grande área para que máis xente se poida beneficiar disto.